e que dispoñer dun viveiro onde tamén haia laboratorios, talleres, é algo que está moi ben, porque non todo o mundo pode empezar a súa empresa comprando unha nave no Ceao e montando todo nas instalacións. Entón, digamos que tamén esa parte non só de empresas, digamos, administrativas, sino a parte tamén de taller, de laboratorio, é algo moi de agradecer. O que representou Ceinodus foi sobre todo ese pequeno empuxón que necesitábamos ao principio cando decidimos iniciar a nosa actividade empresarial, porque como que nos daba a seguridade, ou nos tivemos a seguridade de que estábamos ben asesorados por persoas aquí que nos axudaron bastante en todo o que necesitábamos. Es la mayor relación que tuve para poder sacar adelante un proyecto y que, entre comillas, espero que haya salido bien y que salga bien.